A localidade de Vilaxoán volveu a gozar esta fin de semana das súas festas do Carme. A volta á normalidade tamén permitiu que regresara Vilaxoán Canta, unha agrupación musical composta por veciños e cun repertorio de música tradicional e mariñeira. Xunto coa agrupación, o resto da veciñanza abarrotou a praza Rafael Pazos para cantar ao unísono. Isto é algo que, a verdade, sendo de aquí e podendo amosar a cultura que temos aquí, a música nosa do pobo, non hai palabras que poidan describir. A verdade é que é algo único, que merece a pena vir a visitar e que animo a todas as persoas que queiran participar para o ano no Vilaxoán Canta 2023, que se animen e que se acerquen. Esta edición de Vilaxoán Canta é a primeira con Álvaro na dirección. O vilaxonés colleu a testemunha de Salvador Cores o Manso. Pois a verdade é que foi unha experiencia tremenda, foi unha apoteosis de música, voces e mistura de emoción por ser a primeira vez que podo comandar o Vilaxoán Canta. E ademais é algo moi ilusionante por ser de Vilaxoán e por conseguir que toda a xente cante ao unísono comigo. Son moitas as novidades introducidas por Álvaro en Vilaxoán Canta. Ao longo de máis dunha hora de actuación pasaron polo escenario outros músicos importantes tanto para Vilaxoán como para o resto de Galicia, artistas como Baldomero Iglesias ou o propio Manso. Pero a novidade máis especial para a vila foi a participación dos máis pequenos. O dos nenos foi algo moi especial. Eu son mestre de música e mestre de educación musical e a verdade é que conseguín, ca axuda deles, transmitir os valores que pretendía, que era que aprenderan as cantigas de Vilaxoán, e a aceptación foi tremenda. Todos os nenos e nenas quixeron participar, máis de 25 nenos vieron os ensaios, agora no escenario subiron máis de 30, e a intención é continuar con isto e conseguir que se xunten máis nenos e que a tradición continúe con eles. A actuación de Vilaxoán Canta inclúese dentro do cartel das festas do Carme de Vilaxoán, uns festexos que comezaron o venres e remataron o luns. A valoración estamos enormemente satisfeitas e orgullosas tanto da participación, da colaboración da xente. Foron unhas festas que a verdad que hubo moita xente e a xente participou moi ben. Non hubo ningún problema, ningunhas pelexas e a xente o que máis nos enorgullece que disfrutou, diverteuse e pasouno moi ben. Tras o éxito de Vilaxoán Canta, as festas do Carme puxeron o punto final en Vilaxoán coas actuacións das orquestras Los Player e Magos.